O marca o bordeu eu. O meu subcampeonato de España de trainerías. Calma, máis seriedade. Ni medio ano. O 2 estribor de Vilaxoán. A primeira regata mar, por favor. Seriedade. Ahora mismo 2. A regata da Concha do ano pasado. Máis divertido o mar. Que falta? Pois que os árbitros cumplan co que teñen que facer. 3. Casapo. Cuando revela clasificatoria de la Concha. Mar, os dous lados. Más afición. Pois empecei no 98, así que 17 anos. Por ser do Club de Remo con Antonio Teijeiro Fernández. Teño moitos, pero igual me quedo co Campeonato de España de bateles que remei. Moito mar. Eu lle dou os dous lados, pero o estribor ahora mismo. Pois un pouquiño máis de organización e pensar máis no remeiro. 11. Diego Vila. Una medalla en el Campeonato de España. Puede ser igual. Más afición. 10. Meu tío, que lle teño gran aprecio. A primeira vez que fun a pique en Cabo de Cruz, nunha regata de bateles. Mar, estribor. Quizás máis vistosidade hacia o público. 17. Eu mismo. Mar. Quizás comunicarse mellor co